Bueno, moitas grazas pola vosa asistencia. Grazas tamén a este plantel de relatores e relatores que temos hoxe aquí. Bueno, vou falar moi brevemente porque penso que temos unha tarde bastante completa por diante, así que, bueno, simplemente un pouco explicar a motivación desta xornada por parte da nosa asociación, a Asociación Galega contra a Malcota Menores. Bueno, basicamente decidímonos por este tema, unha porque pensamos que é un tema que é bon rescatar un pouco desa especie de dinámica mediática que tanto fai aparecer un tema como o leva ao esquecemento en cuestión de moi pouco tempo. Pensamos que é un tema que temos que volver a traer aquí ao debate público. Bueno, e por outra parte tamén porque, bueno, pola nosa parte pensamos que é necesario facer un traballo, un exercicio de, bueno, pues de tomar conciencia de todas as responsabilidades que hai con respecto deste tema, non? Do tema dos nenos e das nenas desplazadas que hai hoxe en día no mundo, e en concreto as que están chegando ás fronteiras de Europa e que se están vendo, pois, como veremos ao longo da tarde, pois, nunha situación de vulneración dos seus dereitos moi chamativa. Entonces, pois queremos, por unha parte, volver a reflexionar sobre este tema, volver a reflexionar sobre que podemos facer e que poden facer os nosos estados con respecto desta cuestión, e tamén, pois, achegarnos para conocer realmente cal é a situación, cal é a pé de rúa, que é realmente o que está pasando cos nenos e as nenas que están chegando buscando non outra cousa sino un auxilio bueno, e unha vida de calidade, non? Unha vida digna. Entonces, pois, bueno, temos aquí posteriormente vai pasar a ocupar o meu lugar Lupe Cés, que vai moderar a mesa. Temos en primeiro lugar a Xavier Ron, que vai facer o primeiro relatorio. O segundo relatorio vai correr a cargo de Ana Miranda. Por último vai falar José Palazón. Bueno, temos unha ausencia aquí que, bueno, danos un pouco de pena, pero por motivos persoais non foi posible. O que seguimos facer é, pois, ver unha mostra súa no descanso, porque nos gustaría poder contar hoxe aquí tamén coa obra de Gabriel Tizón, que sabedes que é un fotógrafo que está facendo un traballo directamente nos lugares, pois, onde hai estas situacións conflictivas, pois coa súa arte, non? Coa súa produción artística fotográfica. Non pode ser, pero de todas maneiras comprometémonos en Agame a volver a facer algún tipo de acto no que podamos contar coa súa presencia. Xa non entreteño máis, dou paso a directamente a eles. Pois ben, boa tarde a todas e a todos. Eu a verdade é que estou contento, en primeiro lugar, por estar aquí. Podo dicilo ben, porque hai un ano a estas alturas non o podía mellor contar, e un ano despois, pois, é para mí unha alegría estar aquí no primeiro acto público que fago realmente nun ano, non? Ben, preparei un texto, un relato que vou proceder a dar lectura suavemente, e sobre todo porque estou habituado desde sempre a empezar a captar a atención do público, e neste sentido, pois, quero captar a vosa casi gratitude e amabilidade para que perdoedes a miña quizáis inexperiencia fronte a Ana Miranda, José Palazón, os compañeiros da mesa que teñen, pois, unha experiencia directa máis digamos, viva nestes precisos momentos, sen dúbida, sen ningún xénero de dúbida. Por iso quero agradecer a Agame e a Estrela que pensara que a miña presenza aquí podría ter algún sentido, non? E eu agardo non decepcionar a Agame nin decepcionar a Estrela.
Polo tanto, grazas polo convite, parabéns pola celebración da xornada e polo traballo que realizades como asociación. Antes de entrar directamente no tema, en a nosa proposta, que é unha proposta quizáis un pouco literaria, anotaremos unha serie de observacións sobre o procedimento. De primeiras, indicar que esta intervención bebe directamente das lecturas que realizamos e da nosa capacidade de memoria de relacionar estas lecturas cos acontecementos que iremos vivir dentro do foro de inmigración, por exemplo, dentro da nosa propia experiencia docente, e un pouco tratar de poñer en relación todo isto. Somos sabedores de que existen outras tendencias máis hexemónicas, pero na nosa intervención empregaremos sobre todo a maridaxe da palabra escrita e da palabra oral, sen necesidade de alumealas con imaxes que hoxe asolagan os nosos horizontes de comprensión, ás veces favorecendo por momentos, non é o caso, que non se me sintan aludidos os compañeros da mesa, que hoxe favorece unha saturación, non? Que conduce moitas veces, e observo no día a día na praxe docente, a un pouco de distancia e indiferencia cara ao que acontece. Por tanto, desexamos convocar a través da nosa palabra a nosa capacidade de comprender, a vosa capacidade de comprender, sentir e empatizar, a nosa capacidade de poñernos no lugar do outro sen necesidade de que unha imaxe nos leve á beira dunha praia turca a contemplar o corpo inerte do pequeno Aylan Kurdi. Poderíamos encher esta intervención con moitos datos, demasiados datos numéricos que dan luz de rexistro ao inferno que viven cada segundo que pasa milleiros de persoas, entre elas milleiros de nenos e nenas, no duro periclo en que se converteu sair ou fuxir dun país o que queremos é o noso país, pero que xa non é, por diversas circunstancias, o noso país. Guerras, fame, violencias étnicas, religiosas, violencia sexual de todo tipo, o que estamos na antesala do 25N, nunca mellor recordalo, e tantas outras violencias que envolven a vida cotiá de medio mundo. Haberá números, por suposto, porque senón non poderíamos argumentar nin facer nin probar o que dicimos, quedaría un mero relato, e non é esa a nosa intención. Pero son numeroloxías de todas incompletas, sesgadas, que ignoran boa parte da realidade que soportan as persoas que migran e as persoas que procuran o refuxio dun outro país. E con respecto aos nenos e as nenas, veremos que os datos aínda son máis inestables e favorecen aínda máis a invisibilidade. Os nosos datos, iso sí, proveñen de fontes contrastadas, tanto institucionais como asociativas, para que non se diga que son de parte, e son asociacións aí máis recoñecidas polo seu enorme traballo a prol dos dereitos das persoas migrantes e refuxiadas. A nosa illada trascende as fronteiras do Estado español para atendernos o que acontece en Francia, Italia, Alemanha ou na fronteira entre Estados Unidos e México, por exemplo. Outra advertencia, trataremos as vivencias de menores migrantes en xeral, de nenos e nenas, que deberán gozar dos dereitos que consagra a Convención á Infancia. Non obstante, as nosas lecturas afondaron máis nas casuísticas de nenos e nenas migrantes non acompañados, que chaman menas, e de nenos e nenas refuxiadas non acompañadas, que quizáis deberan chamarse merenas, é dicir, menas e merenas para nos van ser nenos e nenas migrantes, en xeral. Non será preciso decir que estes nenos e nenas coñecen unha constante conculcación e vulneración dos seus dereitos, tanto os máis xenéricos dereitos humanos como os que emanan da Convención dos Dereitos do Neno e da Nena ou do dereito do asilo e refuxiado. Son os dereitos que nos vemos na obriga e responsabilidade de defender, reivindicar e exixir co compromiso solidario.
Esta xornada, por exemplo, é un exemplo disso. Estruturamos a nosa intervención en 3 partes que teñen que ver un pouco co periplo, un relato. No inicio, a violencia da partida, no traxecto, o traumatismo do exilio, e na chegada a construción de si mesmo, a difícil construción de si mesmo que teñen por diante os nenos e nenas. Citamos aquí un par de libros ao longo da intervención, sobre todo un deles, que serviron de inspiración, porque, lóxicamente, sempre me gusta. Ademais, había un recordatorio aquí de Víctor, antes, que recordaba que noutra charla falara dun libro, que tomou nota, e iso interesa moito, que os libros rulen e circulen e sirvan de apoio. Trátase do libro de Los niños perdidos, de Valeria Luiselli, unha autora mexicana que foi migrante e que chegou a Estados Unidos e estivo en situación complicada tamén para poder regularizarse e conseguir a green card, pero que logo, cando a conseguiu, logrou ser traductora para nenos e nenas indocumentados nas cortes, digamos, que se habilitan en Estados Unidos para decidir, a través dun cuestionario de 40 preguntas, si o neno ou nena é merecedor de protección. Si non é merecedor de protección, lóxicamente queda a expensas da deportación ou da marginalidade. E entón é un libro moi interesante. Lerei algún fragmento que servirá para acompañar o que eu diga. E outro libro é Cruzando el mar, el éxodo de Europa, de Wolfgang Bauer, que un alemán, con outro amigo alemán, os dous xornalistas, pero un máis de tipo fotográfico, viviron o que é o periplo dunha familia siria, desde os preparativos ata que logran chegar a Europa, coñecer todo ese periplo, todo ese éxodo, pero eles mesmos coñeceron o que foi a deportación e non puderon completar a viaxe, tiveron que seguir a través de outras fontes as andanzas do membro da familia siria que decidirá fuxir dun país en guerra. Un libro recomendable tamén, non? Pero a mí o de Luiselli chegoume. Está escrito de forma moi sinxela e lese moi rápido. Ben, polo tanto, comezamos a primeira parte, a partida, e na partida realizanse os cálculos. E para nenas e nenos estes cálculos dependerán sempre das condicións que envolven a cada saída. Por exemplo, desde o norte de África, as persoas non ignoran que o proceso administrativo de Dublín II obriga a pedir asilo no país polo que se entra en Europa. Claro, eses cálculos non ignoran que o país máis doado para chegar a Europa non é o mellor país para quedarse a vivir. Saben moi ben, porque saben que Italia, España, Grecia non son os mellores países. Eles queren ir máis arriba. Eles saben que Alemania, Francia, outros países, pois son mellores para quedarse. E iso xera toda unha problemática moi complexa. Na viaxe que narra Bauer, as persoas que fan a viaxe queren chegar todas a Alemania. Téñeno claro. E nesa saída, a corrupción é sistémica, é estrutural. A viaxe sempre move moitísimo diñeiro. Moitísimo diñeiro. Os aforros dunha vida, os préstamos que hipotecan futuros, todo con tal de poder abrir a xanela dos soños. Todo o mundo quere facer todo o posible. Eu ainda lembro relatos de cando Corralito, argentino, de persoas que venderan a casa para comprar un billete de avión e poder chegar a España. Era o soño. Logo aquí toparose coa dura realidade, non? Ainda me contaba moita desa xente con canto foran enganados por aquel programa de televisión que se proxectaba Galicia para el mundo, onde só eran maravillas, todo é maravilloso, vinde, sin problemas, e logo aquí pues, topaban coa dura realidade administrativa, a dura realidade laboral, etc. etc. Algúnas das persoas que viaxaron con Bauer tiveron que facer ata 6 intentos frustrados. Na zona de Exipto parece ser que hai 4 grandes coyotes que controlan as saídas a cambio de varios milleiros de euros.
Bauer cifta algunha cantidade que chega aos 30.000 euros. A saída ao mar é o momento de maior vulnerabilidade, cando todo o malo pode acontecer. Aí asoman os maiores devoradores dos soños, os ladróns de mar e de terra, os propios pasadores que ás veces pasan de pasar e piden máis, as forzas de seguridade que envolven de inseguridade o futuro destas persoas. Nese momento, cando hai que subirse ás barcas, é cando se rompen familias. Os nenos e as nenas moitas veces non poden subir na mesma barca que a que subiu o pai, a nai ou a persoa encargada da súa custodia, da súa garda. De feito, moitas veces sucede un fenómeno que é o da cobiza, o egoísmo, que a persoa encargada pensa antes en si mesma que nese neno e nena que queda atrás, porque para ela tamén está ese barco que chegará a ese soño, e os nenos e as nenas quedan cortados. Por iso a realidade é que chegan moitísimos nenos e nenas sen acompañantes a Italia, a España, e son máis os que morren no mar, que aquel mar que chamábamos Mare Nostrum, o mar noso, o mar do encontro, se converteu nun mar de desencontro, sartego, sepulcro de moitos nenos e nenas, de moitas persoas que simplemente foxen dun país, por os motivos que sexan, e agardan humanidade, algo de humanidade, máis aló dese mar. Na viaxe que realiza Bauer, chega a coñecer unha nena de 5 anos nesta situación, acompañada de 2 irmáns tamén menores, maiores que ela, pero menores, non? E todos sen o pai e sen a nai, sen un adulto. Os cálculos desde o sur da fronteira dos Estados Unidos son outros. Os nenos e nenas que foron axudados pola traducción de Valeria deixan testemunhas que afunden, que demoucan. Boa parte ante a pregunta cando entraches nos Estados Unidos, din que fuxiron simplemente dos seus lugares, que camiñaron kilómetros, que nadaron, que correron, que durmiron agochados, que montaron en trens e camións de carga. Moitos cruzaron varios países, non só México, senón Guatemala, Salvador, Honduras. Os nenos e as nenas contan como se subiron á Vesta, chámanlle a Vesta. Que é a Vesta? É o número de trens de carga que saen para entrar en Estados Unidos, chámanlle la Bestia. E entón, claro, porque subirse a un tren deses, pois é expoñerse a múltiples perigos por descarrilamento, porque entran aí tamén os contrabandistas en traficantes de todo o humano para secuestrar os nenos e as nenas, etc. É un periplo perigosísimo, pero e chamanlle eso, o colectivo de trens de carga que conduce do sur da fronteira ao norte. Lóxicamente, eso, non hai servizo para pasaxeros, son trens de carga, non hai seguridade de ningún tipo. E non só son os traficantes do humano, tamén aparecen moitas veces a policía e os militares como parte deses devoradores de soños. Por iso os nenos e as nenas levan unha maleta chea de violencias consigo, e son o elo máis feble, non? Sofren todo tipo de violacións demostrada, tortura, escravitude, e veremos que a viaxe por riba é un potencial acumulativo de desgrazas. E entramos nesa segunda parte, na viaxe. Unha das preguntas do cuestionario do que falamos: pasouche algo durante a túa viaxe aos Estados Unidos que te asustara ou lastimara? Pregúntanlle os nenos e as nenas. E entón, claro, os datos que se van recollendo pois son escalofriantes. Violacións. O 80% das mulleres e nenas que cruzan o territorio mexicano para chegar a Estados Unidos son violadas. Secuestros. No 2011, que hai uns datos, entre abril e setembro do 2010, en 6 meses, 11.333 vítimas de secuestros. Mortes e desaparicións. Desde 2006, algunhas cifras
hai baile aí, falan de máis de 120.000 migrantes desaparecidos no tránsito. A viaxe que mata, porque existe unha paranoia securitaria enfermiza. Por iso o mar Mediterráneo é un mar asasino hoxe. En vez de atender as necesidades dos países emisores e proceder a unha verdadeira política pública de codesenvolvemento, os estados occidentais, empregando de forma falaz e maniquea o concepto de cooperación, gastan millóns de euros e de dólares nos países do sur para que freen, sexa como sexa, o proceso migratorio inevitable por outra banda que vai chegar. España, non hai moito, a través do actual goberno, entregou a Marrocos, Mauritania e Senegal diverso material por valor de varios milleiros de euros, casi todo para Marrocos, como se esqueceran o que Marrocos fai con eso, con ese material, que eran rancheiras, jeeps, todoterreno, etc., co que fai o pobo saharaui, o pobo do que temos toda e plena responsabilidade, o pobo que é un pobo de refugiados tamén, pero se nos esquece, abrimos a boca, e o presidente esquece eso, e conceden en concepto de cooperación material que serve para outros fins, que é simplemente deter como sexa a esas persoas que queren vir cara a outro mundo, abrir outro horizonte. Europa gasta millóns e millóns de euros en fortificar o perímetro europeo, sabémoslo todos, seguramente poderán falar Palazón e Ana Miranda, vímolo co Tratado de Turquía, vémolo co Tratado de Libia, son infames tratados, pero vémolo cos acordos cos que se chega con Marrocos para que sexa o noso xendarme específico e, lóxicamente, con toda esa parafernalia de drones, de material ciberinformático de última xeración. Aí os avances tecnolóxicos son todos maravillosos, pero sempre van en contra, precisamente para mí, do que é o dereito á vida, o dereito da persoa a poder moverse libremente. E vou chegando á terceira parte. Vou comezar por ler, cando os nenos e nenas chegan, comezar por ler un fragmentiño de Valeria, que o relata moi ben, cando fala do que significan esos cuestionarios, esos relatos, no, que recolle esas preguntas des nenos e nenas que chegan sen documentación e sen acompañante. Las palabras que escucho en la corte salen de bocas de niños, bocas chimuelas, labios partidos, palabras hiladas en narrativas confusas y complejas. Los niños que entrevisto pronuncian palabras reticentes, palabras llenas de desconfianza, palabras fruto del miedo soterrado y de la humillación constante. Hay que traducir esas palabras a otro idioma, trasladarlas a frases sucintas, transformarlas en un relato coherente y reescribir todo eso buscando términos legales claros. El problema es que las historias de los niños siempre llegan como revueltas, llenas de interferencias, casi tartamudeadas. Son historias de vidas tan devastadas y rotas que a veces resulta imposible imponerles un orden narrativo. As cifras que se manexan falan de milleiros de nenos e nenas menores non acompañados. No 2017 en Francia, no organismo que se chama Aide Sociale pour l'Enfance, Axuda Social para a Infancia, foranlle confiados uns 15.000 nenos e nenas indocumentados menores de idade. No presente ano, xa, ainda non rematou, pénsase que se chegara aos 25.000. En España, a Fiscalía dicía que tutelaba no 2016 a 4.000 menores. No 2018, o rexistro de menores estranxeiros non acompañados recollía que eran 5.380. A maior parte, como ben sabe, sen dúbida, Palazón, acollida en Andalucía, Ceuta e Melilla. Por iso hai que denunciar o esperpéntico funcionamento da solidaridade intraterritorial entre comunidades autónomas,
Galicia só acolla 91 nenos e nenas. 91. Produce tristeza ver este número, e por riba se nos enche a boca de que somos, non, os políticos, algúns, os que gobernan, se lles enche a boca dicindo que son xenerosos. Italia, no 2017, prestaba asistencia, según Save the Children, a 18.300 persoas migrantes menores de idade, que representaban o 13% de todas as que chegaban. En Alemania, entre o 15 e o 17, pediron asilo máis de 70.000 nenos e nenas non acompañados. Son moitos máis os nenos e nenas que chegan. Pero sucede que por desconfianza e outros motivos, hainos que se fan invisibles para o sistema. Viven as marxes da sociedade, as marxes, expensas de todo o malo e o escaso bo que poda chegar, que ás veces chega a solidaridade. Por exemplo, en Italia está criminalizada a axuda ao migrante, pero chega esa solidaridade a pesar diso. E o peor que se pode facer, curiosamente, é o que fan algúns medios conservadores cando falan destes nenos e nenas, é cuantificalo todo económicamente, porque o fan cunha mala, como dirían en Granada, que falábamos de Granada pola mañá, de mala follar, un grau de mala uva, de mala espina, porque o fan para xerar precisamente mal humor e xenreira no que lee iso. Mira que gastan, canto diñeiro gastan nos migrantes, nestes migrantes indocumentados menores, mira canto gastan e non hai para, no? Ese é o sainete que se vende nos medios de comunicación masivos. É unha forma de alimentar o imaginario do rexeitamento ao outro, o que se culpa de todos os males da nosa sociedade. Non o culpan do goberno, do capitalismo, non, a culpa é desta persoa que chega. No fondo, o que decía, creo que era de la Cortina, que falaba da porofobia, nun libro dedicado á porofobia, e no fondo hai moito disto. Unha das grandes preocupacións que hai é a saúde mental, precisamente, de todos estes nenos e nenas. Coñeceron situacións dramáticas na saída, na viaxe, e tamén na chegada a ese país receptor que non é de acollida aínda. Confinamento, presuizos sobre a súa palabra e identidade, sobre a súa idade, precariedade, exposición ás redes de trata de persoas. Viven, así o entendemos nós, nunha espiral de deshumanización. Coñecen o racismo frío das institucións e das súas normas, os abafos e atrancos burocráticos, as diferentes formas de violencia de todo tipo, tamén as culturais e simbólicas. E unha das violencias máis devastadoras que coñecen estes nenos e nenas é o rexeitamento á súa petición de asilo. Iso afunde a estas persoas de maneira irremediable, porque saben que o medrar, o superar os 18 anos de idade, xa deixarán de ser atendidos conforme os dereitos da infancia para ser regulados pola lei de estranxeiría, e poden corresponder á deportación. Médecins du Monde, Médicos do Mundo, en Francia, repara que na maior parte dos nenos e nenas os que seguen existen graves secuelas, trastornos psicolóxicos graves, trastornos do sono, dor de cabeza, e precisan un seguimento reparador. Unha testemunha recollida por Médecins du Monde relata como un neno fuxía de Guinea coa súa tía. A tía morreu afogada na viaxe polo Mediterráneo e chegou só. A rede social francesa Aide Sociale à l'Enfance mantiña a reserva súa sobre a súa minoridade, polo que quedou sen protección e viviu na rúa, vagando, ata que puido acollerse en albergues solidarios. E conta, en francés, pero traduzo ao galego: teño frío, durmo fora, non teño futuro, a miña vida non ten sentido, non sei por que estou aquí, por que vivo, dígome que se morro, tanto ten. A denegación de asilo incrementa a síndrome de Ulises, como describe Joseba Achotegui,
un libro recente que es La inteligencia migratoria. E como constatan as organizacións non gubernamentais, existen síndromes postraumáticas, depresión e outros síndromes como a disociativa ou a de hiperactividade neurovegetativa. E vou ler un relato traducindo, porque está en francés, de Madame Kia, chamanlle Madame Kia, de orixe do Congo. Foi obrigada a fuxir do seu país co seu neno de 3 anos. Despois das persecucións constantes e das agresións de homes en uniforme que procuraban o seu compañeiro, que era do exército rebelde. A súa chegada en Francia, a señora K decide agochar o seu sofrimento e a súa fragilidade por medo a converterse nunha presa. Non contaría a ninguén as secuelas das agresións. Rexeitada a súa petición pola OFRA, presenta con dificultades un recurso no organismo que se ocupa diso. Mentres que a súa abogada procuraba preparala para a audiencia, preguntándolle detalles sobre a súa historia, a señora K viviu esa posta en situación fronte á abogada como un mergullarse de novo no horror das escenas traumáticas. Unha semana máis tarde a audiencia chega. A señora K préstase ao que se chama interrogatorio, respondendo incluso as cuestións máis anagardadas: a cor dos muros da peza onde as violacións tiveran lugar, o nome das persoas presentes. Despois desta longa sesión hiperrealista, sae esgotada. A noite seguinte, os pesadelos regresan. Asáltana, persuadida de estar en perigo, colle, intenta fuxir do fogar en pleno medio da noite, pés descalzos, co seu neno nos brazos. Para calmar a situación, o persoal do fogar chama aos bombeiros e o médico de garda decide hospitalizar en psiquiatría. O neno é confiado á axuda social para a infancia e situado en familia de acollida. A señora K, non obstante, non era unha psicótica. Incluso se o feito de recordar brutalmente a escena traumática puido arrastrar síntomas que o puideran facer pensar, este error de diagnóstico tivo graves consecuencias para ela e a súa nena. Recibiu un tratamento médico pesado, duro, non adaptado e sen un seguimento, e non puido volver ver a súa filla ata pasado medio ano. Ben, non me queda moito, non sei se avísenme. Ben, por iso debe atenderse ao principio fundamental de defensa e salvagarda dos dereitos dos menores, dos e das. Non obstante, darse un choque coa política migratoria, porque, inda que se diga que é o dereito ao menor o que debe asistir, en moitas ocasións búscanse as formas a través, por exemplo, das probas invasivas de determinación da idade, que son radiolóxicas e moitas veces non fiables. Claro, a esa persoa que ten 16 anos dille que ten 18 e, polo tanto, queda fora da protección do dereito do neno, queda a expensas da lei migratoria, é dicir, de nada, de ningún dereito, e un risco. Por iso hai que atender e escoitaros e polo menos ter esa presunción, non? Pero aquí a presunción de inocencia sabemos que desapareceu desde que existan as redes sociais, ainda peor, todos somos culpables. En fin, ademais, creo que disto saben máis os que me van a seguir na turna da palabra. Faltan mecanismos para que os nenos e as nenas podan denunciar as violacións dos seus dereitos en centros de protección. Tanto se veñen soas como con compañía adulta, as persoas menores deben coñecer unha acollida específica, unha terapia adaptada ás súas necesidades e cun traballo colaborativo de toda a comunidade próxima en que vai convivir, educativa, asociativa, institucional e familiar. É dicir, non están os familiares directos, pero sí que hai sempre, porque os nenos non son tontos. Os nenos saben onde hai familia súa. En Estados Unidos, por exemplo, a Visegui demostra que, claro, unha das cuestións é demostrar que os nenos teñen chamanlle garda ou un responsable
Claro, moitos deses responsables tiveron anos e anos ocultos a ollos de lei de estranxería para que non nos souberan deles, pero eles responsables están saindo e ofrecéndose porque hai un menor, e iso está acontecendo moito. Por lo tanto, faltan mecanismos claros. Hai que dotar de recursos humanos, infraestructurais e materiais o que debe ser unha boa política inicial de acollida. Compre solventar tamén a carencia ou retrasos na asistencia xurídica, porque durante o tempo en que media entre que para facer esa petición, digamos, e que se empeza a tratar o seu caso, acontece todo tipo de historias, todo tipo. Estamos falando de nenos e nenas, que non acontecería cun neno e nena, calquera dos nosos que coñecemos nun país distinto ao seu, nun contexto distinto ao seu, é dicir, e ás veces parece mentira, pero falta dar ese salto. Lóxicamente hai nenos e nenas de todo tipo de idades, e precisamente por eso unha das cousas que hai que pedir é que os procesos intrusivos de determinación de idade non se vean. Eu digo que non poden existir procesos intrusivos de detección da idade. Ademais, está demostrouse que hai erros, e algún neno e nena de 16 anos acabou nun centro de internamento para estranxeiros, cousa que non pode ser cando son menores. Un menor non pode, en teoría, ser expulsado a menos que existan acordos claros co seu país para retornar, nin poden ser ingresados nun centro de internamento, si en centros de protección, centros de acollida. Ben, a franxa de idade entre 15 e 18 anos, seguramente aí saberás ti, é unha franxa de idade moi problemática, porque a tratamos os países receptores como se fose unha franxa sin ambigüidade, como se fosen xa adultos, pero non son adultos a efectos legais, como non é que unha nena de 16 anos, non? Cando ten unha relación sexual non consentida, verdad? É menor de idade, é pedofilia, é pedrastia. Pois sexamos claros cando se trata dun migrante menor de idade, é un atentado aos seus dereitos fundamentais. Por iso compre que se poñan en marcha medidas de seguimento, porque o problema de moitos destes nenos non é agora exclusivamente, é cando cumpran 18 anos. E hai que facer un traballo de apoio, de transición, de prevención, garantir o acceso a unha situación administrativa regularizada, acceso a un traballo digno, facilitar a convivencia na sociedade acollida. Porque de non facerse, a necesidade de reafirmación e de supervivencia pode motivar o efecto grupo, o efecto da asociación entre iguais que pode alimentar posibles accións disruptivas e violentas que serán enfatizadas, como están xendo xa, e postas en relevo sobre a suposta inadaptabilidade ou inintegrabilidade de certos menores. E incrementarase así a negatividade coa que se describe a ese outro que ven de fora, e favorecerá así a reacción que está fortalando hoxe en día en todo o mundo os movimentos de extrema dereita, que vimoslo agora hai pouco en Brasil, non? E estámoslo vendo en toda Europa. Estámoslo vendo incluso coas palabras que se din libremente, que antes, o comentaba con a profesora, antes o pensaba, o que di casado, e digo casado porque o que di produce unha aberración humana, o que di casado hai 10 anos non o dirían, pero hoxe hai como un campo libre para todo tipo de extremos, tamén discursivos, e que lóxicamente alimentan o extremo da actuación, o racismo que se chama quente, xa non o racismo frío únicamente. Bueno, vou chegando entón ao remate, as conclusións que non poden ser máis que quixemos neste relato de 3 partes seguir os nenos e nenas migrantes, non? Que, sobre todo os que chegan sen compañía, sen ninguna referencia adulta,
En fin, tantos ten que sexan migrantes ou refuxiadas, o destino por desexo dos nosos gobernantes e do sistema político e económico dominante é o mesmo. A vulneración dos seus dereitos por sistema e deben ser reclamados por riba das normas de estranxeiría, outros acordos que Javier de Lucas denominaba antipersoas. Hai uns anos, e acabo cunha anécdota, porque unha anécdota non, acabo con esta anécdota e cun trozo, un fragmento do libro del Viselli. Hai anos, cando ainda estábamos no Parlamento de Galicia como deputado de AGE, nun debate en comisión con Paula Prado, do PP, cando denunciábamos e pedíamos que se puxese fin aos voos de deportación, Paula Prado díxome que eses voos de deportación non existían, que eu mentía, que os voos non existen, porque de existir isto non sería unha democracia. Entón eu dixenlle, ten toda razón, isto non é unha democracia, porque existen precisamente un comportamento determinado sobre as persoas migrantes que nos impide decir que estamos nunha democracia forte, nunha democracia plena, e os voos, por desgraza, sabémoslo todos, son unha triste realidade que lucra algunha empresa con máis de 12-13 millóns de euros cada ano. Para que non semelle que exageramos, compre repetir estas cousas unha e outra vez. O outro día un contacontos camerunés, o que convidei ao meu centro, nun dos contos decía que a verdadeira base da aprendizaxe está en repetir, e temos que facelo, que nos escoite o mundo, que a sociedade perciba o que significan as historias de naufraxio e chegada de tantos nenos e nenas. E vou rematar cun fragmento de Viselli, na página. La única manera de empezar a entender estos años tan oscuros para los migrantes que cruzan las fronteras de Centroamérica, México y Estados Unidos quizás sea registrar la mayor cantidad de historias individuales posibles, escucharlas una y otra vez, escribirlas una y otra vez, para que no sean olvidadas, para que no queden en los anales de nuestra historia compartida y en lo hondo de nuestra conciencia y regresen siempre a perseguirnos en las noches, a llenarnos de espanto y de vergüenza. Moitas grazas pola vosa atención.